Defender os intereses de Galicia en Madrid. Esta é a promesa que resume a proposta do Bloque Nacionalista Galego na súa candidatura para as eleccións xerais do 28 de abril. Para que Galiza conte, para que o Salnés conte, para que non nos ignoren as forzas políticas estatais, para iso temos que estar con voz propia, con voz de país nas Cortes do Estado a partir do 28 de abril. E eu facémolo cun proxecto que é ilusionante, o que cada vez se une máis xente, que cada vez xenera máis simpatía e temos o convencimento de que aquí o 28 de abril pois miles de persoas van a apoiar o Bloque Nacionalista Galego para que Galiza teña esa voz que tanto precisa no Congreso e que non se perdan 4 anos máis. A líder da candidatura, Carme da Silva, asegurou que hai temas imprescindibles para Galicia que quedan fora do debate no Congreso. As cotas da pesca, a situación das infraestruturas como a Nacional 640 ou a Praza de Abastos de Cambados son algúns dos exemplos da importancia de que exista unha axenda propia. Para Galiza hai sectores que son estratégicos como a pesca, o marisqueo, que a Madrid non chega ao mar. A pesca no Estado español non é un sector estratégico, polo tanto está o país para defendela, está o país con voz para defender estes sectores ou non o vai facer ninguén. E para que este o país presentamos este proxecto, porque non é un proxecto só do Bloque Nacionalista Galego, un proxecto no que pensamos que ten cabida toda a xente que lle queira este país. Nesta listaxe dos nacionalistas pola provincia de Pontevedra tamén está representada a comarca do Salnés. A cambadesa María José Cacabelos ocupa o número 6. E nós queremos seguir vivindo do noso traballo e dos nosos sectores primarios. O que non queremos é que nos veñan solamente con turismo e arrasar todo o que xa temos e do que podemos vivir dignamente. E además que temos moita potencialidade. David Otero de Sanxenxo, Marta Ferreiro de Vilagarcía e David Torres do Grove son outros alinienses que figuran na candidatura como suplentes.